A comarcalización dos parques de bombeiros é un tema que ano tras ano sae á palestra, pois ben, parece que dende a Xunta queren poñer punto e final a este feito. Esta mañá en Santiago, o vicepresidente do Goberno galego convocou a representantes das 4 deputacións e o presidente da FEGAM co fin de analizar que os parques das 7 grandes cidades galegas cubran tamén emerxencias nos concellos da súa área de influencia. O que intentarei plantexaros na reunión é que, por parte da Xunta de Galicia, estamos dispostos a que o ano que ven ASA, se todos estamos por a labor, avances importantes non van para de emerxencias. E para que ASA avances importantes, a opinión da Xunta de Galicia, fan falta dúas cousas. Primeiro, a vontade política, xa que estamos falando de responsables políticos de todos os que temos algo que decir aí, e despois respaldo orzamentario, porque son aumentos das coberturas de emerxencias que supoñen tamén emprego de recursos públicos. Para levar a cabo esta medida, dende a Xunta de Galicia, din que é necesario a implicación económica tanto dos concellos como das deputacións provinciais. O que temos que facer é completar un pouco o círculo estendendo a cobertura deses 7 parques. Para iso, lóxicamente, fai falta ampliar os servicios. E ampliar os servicios supón un emprego de recursos públicos. A Xunta de Galicia está disposta desde 1 de xaneiro a aportar a súa parte, igual que está facendo nos consorcios de bombeiros. Por lo tanto, eu agardo que as diputacións provinciais e os concellos que veñan obrigados estean dispostos a facer o mesmo e, por lo tanto, poderíamos, no caso de Pontevedra, que polo que me preguntaba, igual que nas outras cidades, no caso de Ferrol xa funciona, pero, bueno, habería que intentáramos iniciar o funcionamento do 7. Poderíamos estender a cobertura do Parque de Bombeiros de Pontevedra á súa zona de isocrón, é dicir, as zonas donde nun tempo razonable se pode chegar unha emerxencia. Rueda dixo esta mañá que a Xunta está disposta a chegar a súa parte no financiamento destes parques comarcais dende 1 de xaneiro ou incluir unha partida de 1,7 millóns de euros nos orzamentos do 2018 para este fin. O vicepresidente agarda que tanto as deputacións como os concellos estean tamén dispostos a colaborar económicamente con esta medida.